Saúdos, preparamos as traiñeiras, facemos uns axustes nas embarcacións e comezamos esta nova edición de Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Dende Ferrol, no porto de Curuxeiras, comezamos o repaso a que foi antepenúltima fin de semana de competición. Imos presenciar os mellores momentos de 3 regatas, empezando pola do sábado 12 de agosto, a sétima bandeira femenina Cidade de Ferrol, quinto memorial Miguel de Runs Criado. Coa saída de Puebla, Salgado Perillo e Castropol, arrancaba a novena xornada da Liga Femenina. Regata a 4 longos, con Castropol sendo a máis rápida por 2 segundos no primeiro parcial. Pero esa vantaxe respecto a Salgado Perillo quedaría anulada no segundo longo. Aí temos a virada das dúas primeiras, moi aberta a de Salgado Perillo, que se deixaba aí algún segundo e volvía a sair en cabeza Castropol. Puebla ocupando a terceira posición, o conxunto da Pobra do Caramiñal, que ocupaba a sexta praza nacional antes desta regata. Estaba xusto por riba de Castropol, pero as asturianas foron as máis fortes nesta primeira quenda e a Ría de Leo anotábase o triunfo por diante da Brava. Da embarcación de Salgado Perillo, Puebla tiña que conformarse coa terceira posición na apertura desta xornada en Ferrol. Na quenda de honra, as 4 primeiras embarcacións na clasificación xeral, con cesantes Cefical, Chapela Uofco, Mugardos, a Cabana de Ferrol e Rianxo. Así arrancaban Chapela Uofco, que chegaba invicta, 8 xornadas, 8 vitorias, pero presentaba moitos trocos en Ferrol e iso notouse dende o principio. E foi o conxunto local Mugardos, a Cabana de Ferrol, quen lle sacou máis proveito. Aí temos o conxunto que remaba na casa, que chegaba o remate do segundo longo, nada máis e nada menos que con 19 segundos de vantaxe respecto a Rianxo. Tiñan a súa bandeira prácticamente no peto, no ecuador da regata, e aí viraba o equipo adestrado por Jorge San Martín. En segunda posición marchaba Rianxo, a virse da Guadalupe. Terceira, Cesantes Cefical, que neste xeito estaba igualando o seu mellor resultado da temporada. E cuarta, sorprendentemente, Chapela Uofco, acusando eses trocos na súa aliñación habitual, e a líder que vía como seguía escapar a posibilidade de facer un pleno de vitorias esta temporada. Posicións que non variaron no que restaba de regata, e a vitoria moi especial diante dos seus de Mugardos a Cabana de Ferrol. Lóxicamente, a primeira temporada para o conxunto de Ferrol Terra, segundo posto para virse da Guadalupe, para Rianxo, terceira posición para Cesantes Cefical e cuarta a líder Chapela Uofco. Imos cos tempos parciais, coa vitoria de Castropol na primeira quenda e na segunda a exhibición de Mugardos a Cabana de Ferrol. Clasificación da sétima bandeira femenina Cidade de Ferrol, quinto memorial Miguel de Runs Criado, por 44 segundos, case 45, a vitoria de Mugardos a Cabana de Ferrol respecto a Rianxo. Castropol quinta como gañadora da primeira quenda. Era como que no te lo creías del todo, ¿sabes? Era como, bueno, hay que seguir para que esto se haga realidad. Al final todas, desde la primera boya que llegas de antes, sueñas con, buah, que se mantenga así, ¿sabes? Y al final conseguirlo, pues... Recollía Chapela Uofco, a camisola amarela de líder da Liga Femenina, a falta de 2 xornadas, cunha boa renda de puntos, e a bandeira Cidade de Ferrol, que recollía a patroa de Mugardos a Cabana de Ferrol, Sara Bueno. A ledicia das locais e a xeral, Chapela Uofco a falta de 2 xornadas, 9 puntos de vantaxe respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol. Terceira, Rianxo por abaixo, empatan Puebla e Castropol. O domingo celebrouse a primeira edición da bandeira masculina Concello de Ribeira, oitava e penúltima xornada da Liga B. Case todo estaba decidido na xeral desta competición, pero a citan a guiño e a ser unha das máis entretidas da temporada. Un escenario fermoso, as condicións do mar e andar xogo nunha regata disputada a 4 longos. Animaban os xareiros locais, o seu equipo e xunto a Ribeira remaron na primeira quenda Chapela Uofco B e Salgado Perillo.
Poñíanse en marcha, as trañeiras ocupan da cuarta a sexta posición na xeral da Liga B. A filial de Chapela Uofco tiña de 2 xornadas bastante negativas, pero marcaron a pauta dende o inicio. Conseguiron rematar o primeiro longo 2 segundos por diante de Ribeira, diferenza que desapareceu no segundo longo. O ecuador da regata chegaban igualadas, aí temos a virada un pouco mellor a de Chapela Uofco B, pero comezaban a par Ribeira e o conxunto redondelán. Na terceira praza, Salgado Perillo. Fíxense aí como se lle escapa a pica o Proel. Conseguiría recuperar a domar, problema solucionado, iso sí, despois de deixarse un bo feixe de segundos para arrancar o terceiro longo. A igualdade entre as dúas primeiras mantívose na última virada e todo se decidiu no derradeiro parcial. Aí a máis forte foi Chapela Uofco B, quitándose esa espiña desas dúas regatas que non lle saíran de todo ben. Facíase coa quenda por diante do conxunto local de Ribeira. Entraban os anfitrións na liña de meta de Aguiño. E así se daba saída a quenda de honra con Mugardos a Cabana de Ferrol, a líder Muros Esteirana e Amegrove. Conxunto que lucía camisola amarela aquí a polo carreiro central buscaba non só a súa sétima vitoria consecutiva, senón tamén certificar matemáticamente o título. Saíron decididos a conseguir ese dobre premio. En la primeira referencia deixaron ben claro que ia ser moi difícil que se lle escapara o triunfo. A metade de regata, Muros Esteirana lograba unha vantaxe de 18 segundos. Por detrás, sen opcións prácticamente de loitar pola vitoria, ian igualadas Mugardos a Cabana de Ferrol e Amegrove, e aquí saltaba a sorpresa as dúas con peor tempo que Ribeira e que Chapela Uofco B. As embarcacións da primeira quenda que tiñan a posibilidade de meterse no podio da xornada, iso sería o que aconteceu. Non houbo variacións no primeiro posto, con Muros Esteirana moi sólida, victoria e título para o conxunto cadestra Beni Fábregas. Entraba segunda Amegrove e terceira Mugardos a Cabana de Ferrol. E aquí podemos comprobar como os tempos de Amegrove de Mugardos a Cabana de Ferrol foron peores que os de Chapela Uofco e Ribeira. Polo tanto, victoria de Muros Esteirana con 30 segundos de vantaxe respecto a Chapela Uofco B, terceira Ribeira, cuarta Amegrove, quinta Mugardos a Cabana de Ferrol, sexta Salgado Perillo. Sí, ben contentos porque, a ver, a Liga pónsenos xa na man, pero bueno, isto como todo, hai que estar apretando hasta o final porque veñen novos obxectivos e non podemos deixar de aprender regata a regata, entón, pues, sempre hai que exixir e, sobre todo, corrixir o que facemos mal, non? Que son unhas cuantas cousas tamén. En Aguiño recibía Muros Esteirana camisola amarela que xa lle pertence de xeito definitivo nesta Liga B. Dobre premio tamén a primeira edición desta bandeira masculina Concello de Ribeira, que se marcha para a terra dos gañadores desta categoría. 11 puntos de vantaxe a falta dunha xornada, título polo tanto para Muros Esteirana, segunda Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove. A terceira e última regata da fin de semana lévanos a Moaña, onde o domingo a Liga A alcanzou a súa 13ª xornada. Edición número 41 da bandeira Concello de Moaña, organizada pola Sociedade Deportiva Tirán. O mar estaba como un prato na ría de Vigo e varios resultados saíronse do guión habitual desta temporada. No Peirao da Mosqueira activábase a primeira quenda con Narón, Cesante Roda Vigo, San Bertolomeu Fandicosta B e Puebla. O remate do primeiro dos 4 longos, Narón viraba un segundo por diante da filial de Meira e de Cesantes. Cuarta atacaba Cea Boga Puebla. No segundo parcial situaríanse en cabeza o equipo B de San Bertolomeu Fandicosta e Cesante Rodavigo, sendo redondeláns os máis fortes na segunda parte da regata. Por 10 segundos anotábase Cesantes a vitoria nesta manga. A filial de Meira, última na xeral, acadaba unha meritoria segunda posición. Narón terceira e
Puebla cuarta. Quenda intermedia con Chapela Wofco, Rianxo, Cabo da Cruz B e Mecos. Aquí vemos a os do Grove, que non tiveron o seu mellor día. Dende que caeu a esta quenda, Chapela Wofco está dominando con moita claridade, facendo case que contrarreloxos para intentar meter a máxima presión aos equipos da quenda de honra. Os pupilos de Juan Zunzunegui abriron oco dende o primeiro longo e por detrás duelo entre conxuntos do Barbanza. Rianxo distanciaríase da filial de Cabo despois desta primeira ceaboga. Mecos vía cada vez máis lonxe as outras tres traiñeiras e só conseguiu mellorar o tempo de Puebla, no que situou a Mequiña penúltima na clasificación da bandeira. Entraba na meta Chapela Wofco, gañadora con 26 segundos de vantaxe. Os da Arealonga impuxéronse por diante de Rianxo. Terceira fixo a filial de Cabo, que non conseguiu rebaixar o rexistro de cesante Roda Vigo da vencedora da primeira serie. Non se marcharon satisfeitos de Moaña os de Boiro. Imos coa quenda de honra con Castropol polo carreiro 1, a líder Ares polo 2, a anfitrioa Tirán Pereira polo 3 e Bueu Simei polo 4. Ares, a portadora da camisola amarela, buscaba a súa quinta victoria consecutiva, pero presentaba varias novidades respecto a súa aliñación habitual. Dende o remate do primeiro longo, establecéronse dous pulsos. Tirán Pereira, un segundo por diante de Bueu Simei, e na terceira praza marchaban igualadas Ares e Castropol. A líder non aguantaría os ritmos asturianos no seguinte parcial, mentres que por diante, no man a man entre equipos do Morrazo, Tirán Pereira distanciouse no terceiro longo. Oco de 4 segundos sobre Bueu Simei e esa diferencia manteríase ata a conclusión. A champa final dos moañeses, que diante dos seus seareiros lograron un triunfo que desatou a euforia a bordo da Mar do Con. A celebración dos gañadores, segundo posto para Bueu Simei, terceiro para Castropol e cuarto na quenda, pero quinto na bandeira para Ares, que non puido co tempo que establecerá Chapela Wofco. Panel con todos os tempos desta 13ª xornada da Liga A. As vitorias nas quendas de cesantes, Chapela e Tirán, os moañeses quedáronse coa súa bandeira. Segunda Bueu Simei a 4 segundos, terceira Castropol, quinta Chapela. Chama atención o sétimo posto por segunda xornada consecutiva de cesantes e un décimo de Mecos. Camisola amarela, a falta de 3 xornadas, segue pertencendo a Ares, e o barco da organización tamén subiu o adestrador e patrón de Tirán Pereira, Agustín Fernández, para festexar o triunfo local no Peirao da Mosqueira. Segunda bandeira que esta temporada se adxudica a Mar do Con, anterior conseguira case 2 meses antes en Narón. A xeral da Liga A, con Ares líder, o seu colchón respecto á segunda Bueu Simei de 10 puntos. No resto da clasificación, cesantes desfixo o empate que mantiña con Narón. Isto foi todo por esta semana en Soltando Estacha. Ata a próxima.